Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Non tiña por costume rezar, e non o fixen. Aínda así, non fixo falta tirar ningún dos bidóns de combustible. O primeiro depósito gastámolo de noite. Non foi cómodo. A compensación dos pesos foi complicada. Mais se axuntamos co meu pánico. Froilán tiraba as cousas con total confianza, impasible ante os abaneos bruscos da lancha. Díxome que me puxera no sitio do bidón que ia utilizar, pero sen darme demasiado tempo para prepararme. A lancha moviuse, cheguei a tocar a auga, asusteime. Mariñeira da auga doce, rosmou Froilán en ton de chiste. Co segundo bidón foi máis sinxelo. Era de día, víase a terra ao lonxe e Froilán estaba agardando a miña cara de pánico. Non lle quixen dar o gusto. O amencer víase distinto desde Ningures, máis preto. Xa falta pouco, dixo Froilán. Fixo boa noite, non? Sí, respondín. Agora temos que entrar polo embarcadoiro da aduana. Solicitamos asilo e no que tardan en dicirnos que non, espero que teñamos resolto o outro tema, explicou. E se non? Preguntei. Se non, botareite de menos, riu. E que imos facer ali? Preguntei. Xa veremos, respondiu sen decir nada. Chegamos ao mediodía. No embarcadoiro esperábanos unha comitiva de seguridade que saudou a Froilán con cordialidade. E respondiulles ca mesma naturalidade, como se fosen antigos coñecidos. Explicoulles por riba a miña historia e eles sinaláronlle un edificio que había máis aló. Alí cubriu unha serie de papéis e cos rescardos marchamos pola vila adiante. A vila era unha cidade en si mesma. O embarcadoiro non era máis que unha pequena parte dun porto inmenso. Un peirao de tantos. Os edificios eran altos e modernos. Os coches case non facían ruído ao andar, e iso que había unha chea deles. A xente camiñaba apurada e todo era de cor. Chamoume a atención unha fachada luminosa con anuncios publicitarios que alternaba varias campañas. Chamoume a atención a cantidade de árbores que había nas beirarrúas, as flores dividindo a estrada, unha campá anunciando as 12. Imos ir a un piso franco que temos por aquí. Non deberías ver onde está, pero tampouco é cuestión de taparche os ollos, a ver se pensan que te secuestrei ou algo, dixo. Paramos diante dun portal branco que se abriu ante nós. Collemos o ascensor e paramos no andar número 13. Pasou unha tarxeta diante da porta C e tamén se abriu. O piso estaba baleiro. Non hai moito, unhas cadeiras na cociña e unha cama. Tampouco é un hotel, só é para os apuros, explicou. Ti és da Resistencia, non si? Preguntei. Miroume serio, pero non respondiu. Desta tampouco se fixo ofendido, simplemente non respondiu. Hoxe imos descansar. Mañá comezaremos a traballar, dixo. Será fácil atopar traballo aquí? Preguntei. Non esa clase de traballo. Traballaremos na solución do teu problema. Sí, esa tamén é unha opción, dixen. Imos traballar na túa habilidade. Tratar de mellorala, ampliala cando menos, seguiu explicando. Ha de soñar? Preguntei. Non, eu non che podo axudar con iso. Imos traballar o das viaxes, aclarou. Pensei que era o mesmo, dixen. Supoño que terán relación, pero eu vouche axudar a que ti viaxes. Sen axuda dun sofá. Vos empregades un sofá, non? Fixo unha pausa. En realidade imos viaxar os dous, ti e máis eu. Déitate, eu vou mercar algo para mañán. Vas precisar moita enerxía. Acabouse